Estamos situados en Bembrive, que é unha das parroquias máis rurais de Vigo, e estamos situados agora mesmo ao lado da A55, que estamos pedindo pois que a A52, unha nova autovía a ceo aberto e en túnel que vai cara ao Porriño, cara a Madrid, pois non queremos que se faga, polo menos nas nosas parroquias e da maneira que está plantexada, porque o que é a ceo aberto pois levará moitas casas, producirá contaminación, producirá ruidos e destruirá pois o noso entorno e a nosa parroquia, o noso patrimonio social e cultural. E as alternativas que nos creemos que se deben dar, unhas alternativas reais e sobre todo de futuro, son varias. Pasa por liberalizar a P9, que é unha vía que está infrautilizada e que pode soportar moito máis tráfico do que soporta, polo tanto, se liberalizase esa peaxe, creemos que moito do tráfico se movería ata ali, pero bueno, poderíanse facerse melloras de conexión a ela. Despois, por outra banda, pedimos que se melloren as famosas curvas de Tameiga, que van seguir sendo un problema, porque esta vía vai se seguir utilizando, e por outra banda, pois unha idea de futuro e xa de presente en moitas cidades, que é pois un transporte metropolitano público e de calidade que arterie a Vigo coa súa contorna e vertebralice a área metropolitana.